Si estades todos, sí. Estamos. Moi ben. Bueno, pois, ante todo, moitas gracias por a vosa asistencia. Moi bo día a todos e a todas. O motivo desta comparecencia do Grupo Socialista da Deputación de Ourense creemos que é o suficientemente importante, polo tanto, agradecer outra vez que estedes moitos medios aquí, porque entendemos que, como digo, que é unha cuestión que non é unha cuestión menor, que é que no día de onte recibíamos o informe de fiscalización selectiva da Deputación de Ourense por parte do Consello de Contas. Sabedes que o Grupo Socialista na Deputación en febreiro do ano 20 pois nos personamos en Santiago con abundante documentación onde facíamos mención a moitas das cousas que hoxe fai mención o propio informe do Consello de Contas, que non é sospeitoso, dende logo, de ser un informe de parte do Partido Socialista, pero que, evidentemente, cando un grupo como o noso fai un traballo tan exhaustivo, e creo que tan contundente, pois a razón non la ven a dar pois agora neste informe, non? Nos decíamos no seu momento, sabedes que falábamos dos contratos menores de obras nesta casa e os contratos a dedo, que é o que acostuma pasar nesta Diputación sin ningún tipo de rubor por parte do seu presidente, por parte de Baltar, porque hai que dicilo claramente. Todo o que ven a decir este informe é simplemente unha cuestión que lle atañe ao presidente da Diputación, a Baltar. El é o que se gaba de decir que é o que domina esta Deputación e, polo tanto, que é o que ten a máxima responsabilidade. Ademais, que unha cousa sempre curiosa, sempre que nós salimos a decir algo, a salir a decir a multitude de cacicadas, a multitude de demandas que temos feito durante moitos anos, este home sempre fala do mesmo, sempre fala de gestión. Bueno, pois a gestión, como se está vendo aquí, non é solamente lamentable, sino que incluso apunta nunhas vías, cando menos, bastante preocupantes desde o punto de vista incluso que podían ser obxecto de intervención da xusticia. Entre algunhas cousas que vos podemos comentar así por enriba é que o 83% dos contratos de obras son obras menores, obras que se poden dar a dedo, non? É un dato o suficientemente importante para que o Consello de Contas diga que ese 80% da contratación efectúase mediante a adxudicación directa sin publicidade nin concurrencia. Dice tamén que é dende logo, unha práctica que xa non debería existir, e sobre todo nestes casos, nestas cantidades. Temos informes, por exemplo, do mesmo organismo con respecto a mellor a concellos importantes, tanto no número de habitantes como pode ser o Concello de Vigo, para que vos fagades unha idea onde ao mellor a contratación ronda un 8 ou un 9% desta contratación pública, incluso menos, diría, falo de memoria, pero na Diputación isto se convirte nunha norma, non? Unha norma non escrita, unha norma que non obedece para nada ao que marca a Unión Europea. Tamén se dice nese informe, por exemplo, por poñer un dato, que solo no portal de transparencia solo se publican ou solo se licitan as obras que teñen o mandato da Unión Europea para que sexa así. O sea, o que lle exige a Unión Europea por lei que se faga, pois evidentemente é o único que a propia Diputación pon en coñecemento de todos aqueles que queiran optar a unha contratación dunha obra pública, non? E despois fai balances que son, xa digo, que nós mesmos
denunciamos no seu momento, non? Se dice que hai como 120 e tantos contratos que se lle dan sempre á mesma empresa, non? Ás mesmas 5 empresas, perdón. E desas 5 mesmas empresas, hai 2 empresas que están máis por enriba, nun ano falamos, de 1 millón de euros. Claro, isto é unha falta de transparencia, e dende logo unha cuestión, como ben denunciamos no seu momento, que non obedece para nada ao que debería regir unha administración do século no que estamos, e que sigue sendo unha administración que, como por ser suaves, caciquea con este tipo de cousas. Recordades tamén que habíamos dito nunha comparecencia tamén o noso portavoz e secretario xeral, e eu mesmo e algún compañeiro máis, creo recordar, e se nos había, como sempre, se nos había faltado de respeto, se nos había insultado cada vez que decíamos algo, non? Bueno, o Consello de Contas dice que en 15 contratos menores se superou o límite cuantitativo establecido para este tipo de contratos na Lei de Contratos. O sea, quere decir que, ainda encima de facer todo isto, as cantidades por as que se contrata non son as que establece a lei. Se dice, por exemplo, tamén neste informe, por poñer exemplos gráficos, que contratación de vehículos, de alquiler de vehículos, que é, por exemplo, unha das cuestións que calquera administración, pois, home, ten que, ademais nesta que alardeamos de facer os orzamentos en setembro, se tería que ter unha previsión, para eso son uns orzamentos, se tería que ter unha previsión do que máis ou menos anualmente vas a ter nun gasto que se pode entender como gasto corriente ou gasto ordinario. Bueno, pois, lle tira dos pelos tamén o Consello de Contas dicindo que esta contratación que non obedece a ningún tipo de criterio, que non ten planificación, que non sigue unhos cánones establecidos como outras diputacións ou como outras entidades, porque eso, evidentemente, se ten que ter previsto. Tamén fala, por exemplo, este informe de outra cousa moi chamativa e que é bastante, cando menos, bastante para poñer en valor, e sobre todo, como digo, para saber o que, dende logo, teremos que facer con este informe. Se dice que non hai rotación nas persoas que, evidentemente, conforman os tribunales de selección destas obras. Que non hai a rotación aceitada. Claro, calquera que me este escoitando pode entender o porqué. Tamén se dice que non hai unha declaración de conflito de intereses e demais. Se dicen todas estas cuestións moi graves, que, dende logo, noutra calquera administración estaríamos falando de ter que tomar medidas e responsabilidades por parte dos que a dirixen, non? Xa sabemos que nesta Diputación non vai a ser así. Estamos seguros que contra este informe demoledor, contundente, e xa digo, que apunta a cousas moi graves, desde o punto de vista incluso judicial, pois, como digo, se nos insultará, se nos faltará o respeto, se dirá que será culpa de Rafa, seguramente, por habelo pedido, ou de calquer diputado ou diputada. Pois, nós xa lle decimos, porque vou deixar, evidentemente, falar a noso portavoz, que vai a falar máis polo miúdo do informe, pero nós xa decimos unha cousa alta clara, como acostumamos a decir, que non perda tempo, Baltar, que sepa que nós vamos a seguir facendo oposición, vamos a seguir pedindo toda a información que haxa que pedir onde haxa que pedila, que vamos a ser contundentes, vamos a ser firmes na defensa dos intereses dos nosos veciños e veciñas, e sobre todo unha cousa que tamén estes días estamos dicindo dende fai un tempo para aquí, e que tamén queremos poñer en coñecemento dos cidadáns, porque é así. O Grupo Socialista da Diputación é o único dique de contención que teñen estes ciudadanos e estes veciños desta provincia para parar todas estas cacicadas e estas sinvergoncerías. Eu digo alto e claro, é o único grupo que hoxe queda para facer fronte a esta
volvo a decir, a esta forma de gobernar. O decimos porque a veces hai silencios ou hai esperpentos que estamos vendo que dende logo non obedecen ao que debemos facer cada un nas institucións públicas. E nós, o Grupo Socialista, volvo a repetir que vamos a seguir sendo contundentes, vamos a seguir sendo firmes e non vamos a permitir que se fagan este tipo de trapalladas e de sinvergoncerías, porque dende logo a administración, unha administración moderna como ocorre nas outras diputacións, dende logo nada teñen que ver ca fiscalización que están a sufrir por parte do Consello de Contas. Isto xa decimos que é algo que só fai reforzar a nosa posición, só fai reforzar o que xa dixemos anteriormente, e dende logo veremos as medidas que o Grupo Socialista tomará con respecto a este e outras moitas cousas que están acontecendo. Pero a nós non nos van a amedrentar dicindo que somos os que denunciamos, que inxuriamos e que todo eso. Non, simplemente nós facemos o traballo que ten que facer unha oposición firme, volvo a incidir, unha oposición contundente e unha oposición que non permite que se siga mangoneando e corrompendo unha institución. Esa é a realidade do que ocorre e estamos satisfeitos, repito por última vez, que o noso traballo siga avalado por este tipo de organismos que non fan outra cousa que darnos a razón. Moitas gracias. Paso de aquí. Gracias. Gracias. Bueno, moi bo día a todos. Vou comenzar por onde acaba de falar o meu compañero Nacho. Vou comenzar falando de democracia. A democracia é algo que non deixa de ser máis que apariencia nesta Deputación Provincial, porque tan pronto rascas un pouquiño, vese que todo o que hai debaixo pois é unha trama. E unha trama posta ao servizo dunha serie de intereses que ten esta Deputación Provincial, que son todos ben alleos do interese público. Estes intereses discutibles foron os que nos levaron o ano pasado a ir ao Consello de Contas e presentar un traballo de investigación onde tiñamos recopilados todos os contratos menores que estaban a dispor na plataforma pública naquel momento. Bueno, o resultado é que o Consello de Contas emite un informe, certo é que o emite máis dun ano despois, pero bueno, xa sabemos que as inercias son as inercias, pero que non deixa lugar a dúbidas. Máis alá dos datos que eu diga, teñen vostedes todo o seu informe a dispor no Consello de Contas, pode descargar calquera e profundar en todos os aspectos que estimen necesarios. Como é un organismo supostamente independente, é de darlle credibilidade, porque non é o Partido Socialista quen está a falar, senón o Consello de Contas. E ali fala, vamos a empezar polo punto onde empezamos nós, dos contratos menores. Contratos non menores da Deputación de Ourense, 36, que son 1.946.788,97 euros. Contratos menores, 434, que suman 7.854.987,43 euros, o 80%. Contrario todo elo ao artigo 131 da Lei de Contratos do Sector Público, que o que dice é que a maioría dos contratos, ou a práctica habitual, debería ser a concurrencia competitiva, que quere decir que todo o mundo pode optar, en vez de dar contratos a dedo. Aquí dase o 80% dos contratos a dedo, pero que non hai rotación, como moi ben dixo Nacho, nos membros da comisión que realiza esta contratación, onde está o vicepresidente primeiro, a interventora, o vicesecretario, o xefe de servicio, o xefe de sección, sempre os mesmos, e os resultados saben cal é, que non hai rotación nas empresas que levan os contratos, porque precisamente atopámonos con que dos 170 contratos que se publican no perfil do contratante por facerse con fondos europeos, pois o 112 son para 5 empresas, 112, e son o 70% do total en canto a cantidade, e estamos a falar que de 6.153.094,24 lévanse pois 4.307.165,97. Pero o mellor de todo isto que un só contratista levouse 41 obras, o 24% de toda esta cantidade, e levouse 1.476.153,73 euros. Un só contratista, deses 5. Os outros dous leváronse 47 obras, o 32%, con 1.962.264,75. E os outros dous que quedan leváronse 24 obras, un 14%, con 871.482,32. É dicir,
Donde está a pluralidade? Donde está o reparto equitativo, obxectivo? Donde está a transparencia de verdade, non esa transparencia impostada da que tanto alardea o presidente? E, por certo, donde está a Confederación de Empresarios de Ourense para defender a todos os empresarios que deberían ter igualdade de condicións, transparencia e poder optar aos contratos, ben sexan menores ou dos outros? Incluso os que son menores podían ter bastante máis transparencia, pero é que, se entráramos en detalle, veríamos que moitos deses menores non son tales. O cal ainda é máis grave. Bueno, contratos recorrentes, ademais, que o dio o propio Consello de Contas, que non é só desta anualidade de 2018 que se analiza, senón que é constante, permanente nos últimos anos. E ademais inclúe, como moi ben dixo Nacho, contratos perfectamente previsibles, como o de renovación de vehículos. Que clase de xestor é un xestor que non é nin capaz de planificar como se renova a flota de vehículos, ou é que ten outros intereses? O mellor había que verlo por aí. Bueno, de aquí, que foi o punto de partida que nos comenzamos, o Consello de Contas deriva outras cuestións. Entramos no ámbito das subvencións. Nas subvencións, a dedo, atopámonos que son o 84%, ainda máis que os contratos a dedo. 84%. Claro, ademais, dese 84%, o 70% vanse para administracións públicas. E, oh sorpresa, casi o 100% do Partido Popular. Co cal, estamos vendo que ese magnífico plan único que teñen todas as demais deputacións, resulta que esta non o ten. E non o ten porque ten intereses espúreos. Intereses que todos sabemos o que son. E ademais, chegado o momento, debería publicalos na Plataforma Nacional de Subvencións. Pero Baltar non quere que se saiban. Non quere que se saiba en España o que está pasando aquí. Por iso, cando despois vai a FEM, pide que se veñan os fondos de España se repartan de modo equitativo, obxectivo, transparente e con criterios iguais para todos. Pero cando é el o que manexa os fondos, fai todo o contrario. Porque os intereses son outros. Claro, todo o que está facendo aquí leva a facer esa planificación tan mala, donde saca os orzamentos primeiro que ninguén para despois modificalos. E cando chega o momento de facer subvencións nominativas, deixa reservado no presuposto de 2018 únicamente 48.500 euros para subvencións a dedo. Pero que fai despois? E dio o Consello de Contas modificacións orzamentarias para aumentar esa partida hasta 871.412. É dicir, cando faga falta, modificamos, porque total os orzamentos que temos, como non valen para nada, só son unha pantalla, desta maneira podemos actuar. Bueno, o informe é demoledor. É un informe que pode dar lugar a moitas vías de actuación que estamos valorando. Se me van a preguntar cales vamos a facer, voulle responder que o estamos valorando. Vamos a ver que opción é a máis apropiada. Non quero deixar de lembrar outra cuestión, e é que ademais Baltar pretendeu engañar ao Consello de Contas, porque resulta que 306 concellos de Galicia, as 3 deputacións, todas as mancomunidades e consorcios presentaron as contas do 2018. E Baltar non presenta as contas do 2018 e pon como razón un hackeo que tuvo lugar en 2020. E cando lle dicen desde o Consello de Contas que a ver se explica isto, obviamente non ten nada que explicar, aparte de que todo é absolutamente falso, non? En definitiva, temos un sistema que se basa nas cadenas de favores que se fan a concellos amigos, a empresas amigas, a aqueles que están a vivir de Ourense, non por Ourense, e aqueles que en definitiva están facendo que esta deputación siga estando a cola en todo. Pero non só eso, están facendo ademais que a imaxe pública da política da administración local se denigre hasta extremos insospeitados. O Partido Socialista seguirá traballando para aclarar todas aquelas cuestións que esta deputación ten escondidas. Sacarémolas á luz e faremos que a transparencia de verdade exista. Hai unha cuestión que é importante, e con isto quero rematar, que lle dá unha lección ao Consello de Contas finalmente ao presidente da Diputación Provincial, cando lle dice ao final que a Deputación debería facer un exercicio ético e profesional. E lle dice que debería reforzar con plans de formación en materia de integridade e prevención da corrupción aos seus empregados. E lle dice ademais que nos temarios, eses temarios desta Diputación, que todos sabemos como se entra aquí,
pois deberían incluir temas como ética pública, réxime disciplinario e delitos contra a administración pública. Todo isto é perfectamente constatable no informe do Consello de Contas. É bastante lapidario e tamén teño que dicir que é de agradecer que exista unha institución que, inda que todos sabemos que é consultiva, así polo menos pon blanco sobre negro o que está a pasar nesta administración. Para empezar, hai moitas máis liñas de actuación. En breve os socialistas porémolas en coñecemento e afondaremos na necesidade de democratizar Ourense. Ourense é unha democracia aparente, pero a realidade é outra. E, bueno, sen máis, quedamos a disposición das preguntas que irá de realizar. Moitas gracias. E se non hai, non hai. Cando fala das vías que están estudiando, podenos avanzar algo de... Home, refiro-me a vías legais, non? O que pasa é que estamos estudando precisamente cal é o modo máis operativo. E, bueno, que sexa un modo que, evidentemente, que non quede simplemente noutra apariencia máis. Nós queremos dar os pasos, pero con seguridade. Entonces, permítame que non avance máis mentre non teñamos perfectamente valorado. Está? Bueno, pois moitas gracias a todos.